deste pleno extraordinario desta sesión e no asunto que temos é non hai aprobación da acta da sesión anterior, non? A aprobación se procede a solicitud do Plan Provincial de Cooperación ás Obras de Servicio de Competencia Municipal Posadicional 2025. Secretario, creo que en este caso concreto a proposta é de que vaya todo para gastos ordinarios, non é así? Así é. Co cual así nos queda libre para facer as inversións ou os servicios cando estimemos oportuno o que estimemos oportuno, é así? Correcto. Van ser, destinarase fundamentalmente a temas de nóminas. Nóminas, para pagar nóminas. Sí. Estupendo. Non sei por que a Diputación saca este tipo de historias así, hai que agradecer, claro, de calquera maneira, porque así as inversións facémolas donde estimemos oportuno. Non está o concelleiro do Bloque, ten a palabra o concelleiro do Partido Socialista de Abegondo, don Jairo Bello. Bos días. Bos días. Na partida que hai de urbanismo, do personal directamente adscrito, para a quen vai, como vai desglosado aí? Secretario. O persoal de urbanismo é o que está escrito na RPT, non quero dicir, os técnicos son, o arquitecto técnico, o arquitecto, E auxiliar tamén hai, sí, todo ese persoal, todo o que está escrito na RPT. Hai un administrativo, hai un auxiliar administrativo, hai, un enxeñeiro, o técnico medio ambiente. 214.000 euros debe de estar todo o personal de urbanismo, son nota deles. Digo, cartos, me refiero. Home, ali aparentemente en urbanismo debería de estar o arquitecto, o aparejador, o administrativo e máis a auxiliar administrativa. E a técnica de medio ambiente E el ingeniero tamén. Ah, sí? Sí. En urbanismo? Vale. Bueno, Jairo, de calquera forma, quen fixo, se ten moito interés, avisamos a Bea que non lo explique, que foi a la que non puxo. Non ten moito interés. Ten interés, pero pido yo igualmente. Perfecto. Algo máis? Sí, unha cuestión. Creo que é o segundo pleno extraordinario, así entre os ordinarios. Isto que é por tema de fechas, datas, cumplir un... Este en concreto é porque o prazo da Diputación remata o día 31 de outubro. É por eso, senón, efectivamente, podría agardarse. Claro, na medida do posible, se se pode meter nos ordinarios, pois todas estas cuestións En toda a razón do mundo. agradeceríamos yo... Ojalá puidéramos, Jairo, ojalá puidera, porque ademais xa estaba aquí o expediente, total, para facer isto de gasto ordinario, pudieras haber metido no pleno ordinario. Ten razón o representante do PSOE. Pero bueno, é unha opinión. No, cando chegou? Este chegou hace pouco, e de feito houve que facer consultas coa Diputación por uns temas de se podían meterse as nóminas ou non se podían. Pois daquela era Jairo, aquí o secretario dice que non ten razón, non se podía meter no pleno ordinario. Chegar ao siguiente non pode ser. Por lo tanto, cando ten... Oye, por certo, algo máis? Hai votos en contra, abstencións, votos a favor. Levanta a sesión.